Por ser a actuación da noite, o 12 é para Loli. Loli acaba de gañar a terceira gala de Bailamos. Parabéns, Loli. Tedes que ter un pouco a mesma vara de medir. Felicidades, Loli, Non podemos compararos. Felicidades, Loli. Vos que vestedes aí? Falta de compañerismo. Como enfado. Enfado? Que se opacou o éxito da compañeira, agora é un momento feliz para ela. Tamén. E hai moito máis que decir, verdad? Para min directamente o que aparece aí, ego. Estima excesiva que alguén ten de si mesmo. Eu solo veño aquí a bailar con humildad. Respeto a todo o mundo. Ela ten súa decisión, eu teño a miña. Es que outras persoas non respetas. A ver, perdón, levantar a man, quen felicitou? Noutras galas foi completamente diferente. Por qué? Porque foi Loli. Es que yo no vi mucho ego, si puedo permitirme, claro. Porque la forma puede ser súper errada, pero desde ahí, una forma errada, ponerla en un ego... Sin ego non somos capaces de afrontar o que vai supoñer que ti te expoñas adiante das cámaras, diante de un público. Pero independentemente deso, podes te alegrar polos demais. Dime. Eu só quero dicir unha cousa e é que o xurado non nos dixo absolutamente nada positivo. Nothing. O sobre. Leede a carta e vémonos na gala.